Sí, xa estades todos. Grazas pola vosa paciencia, que estamos todos un pouco apurados estes días, non? Ben, en primeiro lugar, darvos as grazas por asistir a esta rolda de prensa na que imos presentar as propostas de resolución que vimos de resistar no Grupo Parlamentario Popular no debate de política xeral que estamos a celebrar estes días. Un debate que celebrou onte a súa xornada principal coa intervención do presidente da Xunta, do presidente Rueda e dos voceiros dos grupos parlamentarios. Un debate que foi unha demostración de por que os galegos e as galegas deron a súa confianza mayoritaria ao Partido Popular de Galicia e a Alfonso Rueda hai pouco máis dun ano. Por unha banda, tivemos a Galicia do sí, a Galicia que goberna, liderada polo presidente Alfonso Rueda, unha Galicia con propostas pioneiras que pensa nunha Galicia en grande, cun proxecto e tendo o benestar dos galegos como principal obxectivo. Na outra banda, pois a verdade é que costou diferenciar as propostas dun e doutro partido. Son a Galicia do non a todo, principalmente o bloque nacionalista galego, o bloque negacionista galego. Son a Galicia que celebra que lle vaya mal a Galicia, pero nese camiño non nos atoparán. Porque o Partido Popular de Galicia estará sempre no camiño da prosperidade, do futuro e da estabilidade, con medidas como a nova estrategia para o sector aeroespacial, o bono para estimular o consumo de peixe ou a construción de 24 novas residencias con 1.800 prazas públicas. E o mellor de todo é que a acción de goberno do goberno galego non se reduce a este debate do Estado de Autonomía, senón que se estende aos 365 días do ano. Como digo sempre, menos mal que goberna o Partido Popular de Galicia e pensa nunha Galicia en grande, afastada da apocalipse e da demagoxia e as mentiras que queren trasladar á sociedade dende outras formacións políticas, que só buscan que a Galicia lle vaya mal, porque pensan que así lles irá mellor a eles. Pasando xa as 40 propostas de resolución que esta mañán resistou o Grupo Popular, idesme permitir que as distribúa en 4 grandes grupos. Un primeiro apartado que está centrado na economía e no autogoberno de Galicia. Aquí consideramos fundamental e por iso pedimos que o Goberno de España cumpra co seu deber constitucional e presente canto antes ante as Cortes Xerais un proxecto de orzamentos xerais do Estado que dea estabilidade institucional e posibilidade de afrontar os novos desafíos que ten por diante España. E relacionado con isto, insistimos na necesidade de que se convoque urxentemente un Consello de Política Fiscal e Financiera para proceder á reforma do financiamento autonómico, que sexa xusto con Galicia e recoñeza as súas particularidades de dispersión e envellecemento da poboación. Tamén pedimos que se transfira ás comunidades autónomas a xestión directa dos fondos europeos de recuperación, en particular os relacionados coa industria, para poder facer fronte ás necesidades dos proxectos que se queren implantar en Galicia. En este apartado incluímos a solicitude ao Goberno galego para que siga avanzando nos alivios fiscais para os cidadáns, incluindo nos próximos orzamentos para o ano 2026 novas rebaixas fiscais. Pasando máis concretamente ás iniciativas relacionadas co autogoberno, dende o Grupo Popular insistimos na transferencia da AP9 e no seu rescate, da súa concesión, a xestión do ingreso mínimo vital, o traspaso dos servizos de meteoroloxía e as competencias en materia de permisos de traballo vinculados a permisos de residencia. Relacionado con este último punto, solicitamos o desenvolvemento da Estrategia Galicia Retorna 2023-2026 para promover a chegada de persoas de alta cualificación académica e profesional. E pedimos ao Goberno de España que axilice o procedemento de homologación de títulos universitarios e a concesión de permisos de residencia de traballo para cónxuxes e descendentes. Relacionado coa transferencia do litoral,
pedimos que se unifiquen as autorizacións e os permisos nun só procedemento e que se cree unha rede de sendas e unha guía para a integración dos establecementos hoteleiros do litoral. Como novidade, demandamos do Goberno de España que o presidente da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil sexa nomeado separado a proposta da Xunta, do mesmo xeito que acontece na actualidade cos presidentes das autoridades portuarias, dos portos de titularidade estatal. Neste apartado de autogoberno de Galicia, incluímos tamén a solicitude para que o Goberno de España localice en Galicia o futuro Centro Nacional de Ciberseguridade ou que rectifique a reducción de efectivos da unidade de policía adscrita, que tanto tempo levamos xa pedindo, pero insistimos, e ao mesmo tempo que cubra a totalidade das prazas vacantes no Corpo Nacional de Policía e da Garda Civil. Para rematar con este primeiro apartado, abogamos porque a Xunta avance no Pacto pola Lingua e a renovación do Plan Xeral de Normalización Lingüística, se condene os totalitarismos nazi e comunista en cumprimento da resolución do Parlamento Europeo do 19 de setembro de 2019 e se aprobe unha nova Lei de Administración Local de Galicia. Un segundo apartado de propostas de resolución ten que ver co benestar dos galegos. Así, en primeiro lugar, dentro do ámbito da sanidade, pedimos a implementación de medidas para loitar contra a falta de profesionais sanitarios e, concretamente, que se axilice o proceso de homologación de títulos de profesionais sanitarios, que se eleve a idade máxima para o exercicio da profesión aos 72 anos ou que se acelere a implantación da especialidade de urxencias, que, como vostedes recordarán, xa foi unha proposta que saiu da Comisión da COVID, xa despois daquel ano 20, e aínda estamos agardando. Tamén solicitamos a aprobación dun plan para a atención do paciente crónico, e mirando pola boa saúde de todos os galegos, a través dunha alimentación sostible, queremos que se promova o consumo de peixe e marisco fresco a través da implantación do bono peixe. A isto engádese a ampliación do calendario vacinal aos grupos de poboación máis vulnerables e o reforzo da atención á saúde mental, coa posta en marcha dun novo plan de saúde mental que inclúa a creación dunha rede de psicoloxía de atención primaria. Neste segundo apartado de propostas dirixidas ao benestar dos galegos tamén teñen cabida medidas para a xuventude, para facilitar o seu acceso á vivenda, a incorporación ao mercado laboral ou a mellora da súa formación. Para os nosos maiores, coa solicitude dun plan específico que incremente a rede de centros residenciais, o incremento da achega aos concellos para a prestación do servizo da axuda no fogar. Para as mulleres, no ámbito da igualdade, pedimos a posta en marcha de servizos de información, asesoramento e acompañamento ás mulleres en localidades de ámbito rural e tamén nas universidades galegas. Para a correcta atención aos menores non acompañados, para as axudas ás familias nos gastos educativos dos seus fillos, para a creación dunha rede avanzada de centros de innovación avanzada en formación profesional, para o incremento do parque de vivendas. En dúas líneas, a través da cesión de inmobles baleiros propiedade do Sareb ou con axudas para a rehabilitación de vivendas baleiras. Un terceiro apartado de propostas de resolución teñen como obxectivo o apoio aos nosos sectores productivos. Así, demandamos continuar favorecendo políticas dirixidas ao impulso industrial en Galicia, sempre que cumpran a normativa ambiental vixente, dotándoos das infraestructuras eléctricas e das axudas necesarias para a súa implantación e viabilidade no territorio. No caso concreto de Alcoa, seguir traballando para asegurar o futuro da factoría de San Cibrao.
axilizando a autorización dos parques de enerxía renovable e desenvolvendo as medidas de apoio necesarias para as industrias electrointensivas que tanto tempo levamos demandando. Consideramos fundamental facilitar o abaratemento do solo industrial, así como aumentar e diversificar a suministración de materias primas fundamentais e das materias primas estratégicas para reducir a dependencia do exterior. No ámbito das enerxías renovables, consideramos necesario que Galicia manteña unha posición de liderado en España. E, en concreto, pedimos que o hidroxenoduto a Coruña-Zamora non sufra retraso con respecto aos que tamén foron declarados como proxectos de interese común no ano 2024. Solicitamos o apoio ao sector agrario, especialmente ao viño, afectado, como vostedes saben, polos novos aranceis. E no ámbito da pesca, queremos que Galicia participe no proceso de toma de decisións a nivel europeo. Por último, non nos esquecemos de reiterar a solicitude do Xacobeo como evento de excepcional interese público, ampliando a solicitude de axuda ao Goberno Central para o lustro Xacobeo 2027-2032. E tamén, no ámbito do turismo, abogamos por un turismo sustentable, pero tamén rexeitamos totalmente a turismofobia, xa que estamos convencidos de que toda actividade turística debe ser compatible coa vida cotiá dos cidadáns e co respecto á convivencia. E xa para rematar, o último dos apartados das nosas propostas ten que ver coas infraestructuras de comunicación. En concreto, en materia de estradas, solicitamos que se estenda a rede viaria de alta capacidade, que se limite a contía das peaxes e o Goberno Central proceda á construción das autovías pendentes, as actuacións nas contornas urbanas ou a prolongación da A52 en Vigo e Mos, así como o impulso das variantes esquecidas como a da Estrada ou Ponteareas. En materia ferroviaria, insistimos na necesidade da mellora do servizo que se presta en Galicia e tamén a súa conexión co exterior, solucionando as innumerables deficiencias e incidencias que padecen os usuarios, recuperando as frecuencias suprimidas con motivo da pandemia e impulsando infraestructuras pendentes e necesarias, como son o AVE Vigo-Porto, as conexións de alta velocidade de Lugo e Ferrol, ou o plan director para a adecuación e mellora do corredor atlántico. Ben, hasta aquí a miña intervención. Se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición. Ben, mañán teremos o debate sobre as nosas propostas e tamén sobre as propostas do bloque, que a verdade é que moi novidosas non son, máis ben rescataron a ideoloxía máis resesa do BNG, pero, bueno, mañán teremos oportunidade de falar de eso, non? Ben, nos, lóxicamente, temos unha folla de ruta. En calquera caso, nos presentamos hai un ano a unhas eleccións cun programa electoral con máis de 800 medidas. Estamos na liña de poñelas en marcha neste primeiro ano, xa se puseron moitas, e agora, bueno, pois neste debate de política xeral fixemos balance das que xa están postas en marcha e tamén anunciamos as que queremos que se poñan en marcha neste ano, como é a lei e outras cuestións das que lles acabo de falar. Mire, nos, efectivamente, as propostas son moi antagónicas. Lóxicamente, se un colle as propostas do BNG, e na primeira proposta xa o que propón é Galiza nación, pois, hombre, Galicia non é Galiza e tampouco é unha nación. Por tanto, aí
é difícil chegar a puntos de encontro, pero no marco da autonomía nos podemos facer unha proposta de transacción e se aceptan, pois aí nos atoparán. Nos imos a ofrecer todas as propostas de transacción que estén na nosa man. A capacidade de consenso pois xa non depende só de nós. Como decía a miña abuela, dous non pelexan sin un non quere, pero tamén a parte contraria, dous tampouco se poñen de acordo se un non quere. En este caso, toda a vontade do Grupo Popular para chegar a acordos, non? Incluso nesas que son tan opostas á nosa ideoloxía, faremos propostas no marco da Constitución e do Estatuto da Autonomía que podan ser asumibles por calquer partido que pretenda participar nunha democracia moderna do século XXI. Ben, moitísimas gracias.